Bueno. Hola, teño que dicirvos que xa está grabando, Está grabando, non, Juan? Vale. O streaming funciona, funciona. Si funciona... Funciona o streaming, sí. Nos custos pesos. Está esperando bien. Juan, funciona? Sí. Bueno, pois empezamos co pleno ordinario do día 30 de decembro de 2025. O primeiro punto do día é a aprobación se procede da ata sesión anterior, que é a de 26 de novembro. Alguna cuestión para a ata? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que acordo se procede sobre participación no Plan POS Plus adicional 1/2026 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios no exercicio 2026. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 29 de decembro de 2025. O Pleno da Deputación, con data 22 de novembro de 2025, aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos por máis 2026. Xunto co POS do máis 2026, regúlase simultaneamente o POS máis adicional 1-2026 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. A cantidade asignada a este Concello para os gastos sociais extraordinarios do 2026 é de 65.880 euros con 14 euros. Proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal Plan Único de Concellos POS máis adicional 1-2026 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais segundo se indica. Gastos correntes. Previsión de gastos 2026. 905.470,40 euros. Estimación de outros ingresos privados ou públicos. 483.354,39 euros. Estimación do gasto a financiar polo Concello. 422.116,1 céntimo. Importe solicitado POS adicional 2026, 65.880,14. Outros recursos propios do Concello, 356.235,87 euros. Importe solicitado para gastos correntes, 65.880,14 euros. Segundo, comprometerse a facer constar a colaboración da Deputación da Coruña en toda a información, impresa, informática ou audiovisual que fagan das actividades ou investimentos subvencionados, así como no seu caso na súa páxina web e ou redes sociais. Terceiro, facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e ao correspondente expediente. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, coa abstención do BNG, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois apróbase con 10 votos a favor, 8 do PP e 2 do PSOE e 3 abstencións do BNG. Terceiro punto, aprobación se procede do expediente de contratación administrativa do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Vedra. Dictame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 29 de decembro de 2025. Antecedentes. Providencia da Alcaldía, polo que se acorde iniciar o expediente para a contratación do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Vedra. Memoria xustificativa da necesidade de licitar o contrato na que se acredita a insuficiencia de medios propios para a execución da prestación. Estudo económico-financeiro para a determinación do prezo de licitación do citado servizo. Completado o expediente número 2025 C004-1,
Obxecto do contrato, prestación dos servicios de axuda no fogar mediante o acceso por libre concorrencia e para persoas en situación de dependencia. O SAF ten por obxecto prestar un conxunto de atencións ás persoas no seu domicilio tendo unha perspectiva integral e normalizadora, naquelas situacións nas que teñan limitada a súa autonomía persoal e nos casos de desorganización familiar, facilitando a permanencia no seu propio entorno de convivencia, favorecendo a súa calidade de vida e evitando e retrasando a súa posible institucionalización. División en lotes, non. CPV, Servicios de Asistencia Social e Servicios Conexos. Servicios de Asistencia Social sen aloxamento. Procedimento de contratación, aberto con pluralidade de criterios de adxudicación, criterios dependentes de xuicios de valor e criterios avaliables de forma automática. Contrato suxeito a regulación armonizada. Tipo de tramitación ordinaria. Valor estimado do contrato, 3.267.289,21 euros. Orzamento base de licitación, 2.123.477,76 euros. Duración de execución, 2 anos, máis un de prórroga, duración máxima 3 anos. Visto que, de acordo co disposto na disposición adicional segunda da Lei 9/2017, de 8 de novembro, de contratos do sector público, polo que se transpoñen ao ordenamento xurídico español as directivas do Parlamento Europeo e do Consello 2014-23 e 2014-24 do 26 de febreiro, o órgano de contratación é o Pleno, ao superar o valor estimado do contrato 10% dos recursos ordinarios do orzamento municipal vixente. Proponse ao Pleno, primeiro, declarar xustificada a necesidade da celebración do contrato de servicio de axuda no fogar do Concello de Vedra un orzamento base de licitación bianual que estende a cantidade de 2.123.477,76 euros, IBE engadido, e cunha duración inicial de 2 anos, con posibilidade dunha prórroga dun ano máis, ata un máximo de 3 anos. Segundo, aprobar o expediente de contratación do servicio de axuda no fogar mediante procedimento aberto, tramitación ordinaria, con pluralidade de criterios de adxudicación e suxeito a regulación armonizada. Terceiro, adquirir o compromiso de gasto plurianual que resulta da aprobación do expediente de contratación, con cargo a aplicación orzamentaria 231-22799 do Orzamento Municipal, quedando subordinada ao crédito que para cada exercicio se consignan nos correspondentes orzamentos. Cuarto, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas que han de rexir a adxudicación do contrato. Quinto, dispoñer a apertura do procedimento aberto de contratación con pluralidade de criterios de adxudicación e tramitación ordinaria, suxeito a regulación armonizada, procedendo a publicar anuncio de licitación do contrato no perfil do contratante e no Diario da Unión Europea, deixando constancia no expediente da data de envío. Sexto, publicar no perfil do contratante toda a documentación preceptiva do expediente de contratación establecida no artigo 63.3 da Lei de Contratos. Sétimo, delegar na Alcaldía a adxudicación do contrato, as competencias en materia de interpretación, modificacións, resolución do contrato e demais actos de tramitación do procedimento. A Comisión de Economía Especial de Contas, coas abstencións do BNG e do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. ¿Alguna cuestión en relación a esto? Bueno, pues pasamos entonces a votar. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Bueno, pois apróbase con 10 votos a favor, 8 do PP e 2 do PSDG-PSOE e 3 abstencións do BNG. Pasamos ao cuarto punto, que é a aprobación se procede do orzamento municipal para o exercicio en 2026. Ditame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 29 de decembro de 2025. Ao obxecto de dar cumprimento ao disposto no artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e nas disposicións contidas no artigo 112 da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases do réximen local e o 18 do Real Decreto 500.990, considerando a documentación que obra no expediente que contén o proxecto de orzamento do Concello de Vedra
para o exercicio 2026 propónse o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento do Concello de Vedra para o exercicio 2026 por importe total de 6.286.095,83 euros, de acordo co seguinte resumo por capítulos. Estado de gastos. Capítulo 1. Gastos de persoal. 1.752.175. Capítulo 2. Gastos correntes en bens e servizos. 3.538.072,36. Capítulo 3. Gastos financeiros. 29.500. Capítulo 4. Transferencias correntes. 159.595 euros. Capítulo 5. Fondo de continxencia. 0. Capítulo 6. Investimentos reais. 651.932,47. Capítulo 7. Transferencias de capital. 0. Capítulo 8. Activos financeiros. 15.000. Capítulo 9. Pasivos financeiros. 139.821. Total, 6.286.095,83. Estado de ingresos. Capítulo 1. Impostos directos. 1.524.000. Capítulo 2. Impostos indirectos. 60.000. Capítulo 3. Taxas, prezos públicos e outros ingresos. 907.755,15. Capítulo 4. Transferencias correntes. 3.433.264,33. Capítulo 5. Ingresos patrimoniais. 360. Capítulo 6. Alleamento de investimentos. 0. Capítulo 7. Transferencias de capital. 345.716,35. Capítulo 8. Activos financeiros. 15.000. Capítulo 9. Pasivos financeiros. 0. Total, 6.286.095,83 euros. Segundo, aprobar as bases de execución que serán de aplicación á entidade local. Terceiro, aprobar os anexos e documentación que se unen ao orzamento do ano 2026, de conformidade co disposto no artigo 168.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e o cadro de persoal do Concello de Vedra para o ano 2026. Cuarto, expor o orzamento do Concello e o cadro de persoal ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por prazo de 15 días hábiles, de conformidade co disposto no artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, para que os interesados poidan examinalo e presentar as reclamacións que estimen pertinentes. Quinto, o expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións, entrando en vigor unha vez publicada na forma prevista no artigo 169.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. En caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas, contando, a partir do día seguinte, a finalización da disposición ao público, e as reclamacións consideraránse rexeitadas en calquera caso se non se resolve no acordo de aprobación definitivo. Sexto, en cumprimento do previsto no artigo 21.6 do Real Decreto 500.990, o orzamento definitivo que se aprobe para o ano 2026 terá os seus efectos dende 1 de xaneiro e os créditos nel incluídos terán a consideración de créditos iniciais. A Comisión Informativa de Economía Especial de Contas, coas abstencións do BNG e do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Ben, bueno, brevemente, é un orzamento de uns casi 6, bueno, casi non, son 6 millóns 286.000 euros, casi 300.000. E un orzamento que se pode definir continuista, pois, evidentemente, non? Continuista con, bueno, as ideas deste equipo de goberno. E, ademais, levamos anos facendo os orzamentos dunha maneira, creo que prudente, cautelosa, realista. Primeiro vemos que ingresos temos, que ingresos seguros temos, e con esa prudencia, despois, determinar que é o que queremos garantizar neses orzamentos. Eu que é prudente porque
aquí teremos uns orzamentos en torno a 6 millóns de euros que probablemente, cando vexamos a execución destes orzamentos, estemos por encima, se non é por encima, pois preto dos 7 millóns de euros, seguramente. Como ben di a palabra en castelán, presupuesto, xa estamos presupoñendo algo que despois se vai enchendo ao longo do ano, neste caso 2026. E cal era o noso primeiro objetivo? Bueno, pois o primeiro objetivo era garantizar a prestación de todos os servicios que se están a prestar. Iso era o fundamental, que non era ninguna merma, ningún recorte nos servicios. Garantizar todas as axudas e todos os convenios e todas as subvencións en todos os ámbitos, ¿no? Tanto deportivo, cultural, social, educativo, etcétera, etcétera, etcétera. Por tanto, primeiro, garantizar todos estes servicios. E a máis facelo nun contexto de incremento de costes. É algo que todos sabemos. Por tanto, que para prestar o mismo servicio nos vai a costar máis cartos. E iso é algo que temos que ter en conta, non? E a máis o facemos sin incrementar a presión fiscal, non? Que é algo tamén importante nun contexto onde creo que todo o mundo é conocedor, neste caso, neste ano, e máis con todo o rebumbio que se generou a través do recibo do lixo en moitísimos concellos en Galicia e en toda España, bueno, pois, neste caso, este ano é un orzamento que se presenta sin ningún incremento na presión fiscal. E, ademais, baixando a ratio de deuda viva, non? O ano pasado estaba nun 31,40% e este ano nun 28,48%, non? Bueno, pois, desde esa perspectiva da prudencia, da realidade, é onde, cando chegue o momento de rendir en cuenta sobre o mesmo, esperamos que, bueno, pois, estas cifras se incrementen, non? Que, ao final, como digo, o orzamento, en vez de 6 millóns, este en torno a 7 millóns de euros. Pois, como digo, no ámbito dos gastos, como dixen, nos ingresos somos moi realistas, preferimos quedarnos cortos e logo, ao final de ano, dicen, oye, tuvemos máis ingresos, podemos facer máis cousas ou mellorar o noso resultado ao final de ano. E, en canto, no capítulo de gastos, bueno, pois, como dixen antes, hai, sobre todo, no capítulo de servicios sociales, uns incrementos importantes. Hai que pensar que para nós é o primeiro que queremos garantizar, ese capítulo, está en torno aos 2 millóns de euros, o capítulo de servicios sociais. De 6 millóns, 2 millóns de servicios sociais. Por tanto, estamos falando prácticamente do 30% do orzamento solo para o capítulo de servicios sociais. Creo que determina cal é o carácter desta corporación, non? Garantizar, en primer lugar, todo o que vai amparado en torno a este capítulo. É certo que hai servicios como o SAF, que acabamos de aprobar ahora os pregos, que xa solo o SAF consume en torno ao 17% de todo o orzamento. Que é unha cifra, estamos falando en torno ao 1 millón de euros, dos 3 millóns de orzamento, 1 millón é o servicio de atención ao fogar, non? Pero, bueno, ese é o noso, a nosa forma de ser, non? Garantizar, como digo, en primeiro lugar, os servicios básicos, garantizar todas as axudas, garantizar todas as subvencións, convenios, etc., en todos estos, non só no ámbito dos servicios sociales, sino tamén no resto de ámbitos competenciales, non? Tamén é certo que no tema dos gastos temos que aclarar que hai algún capítulo donde, como é o relativo ao emprego, que, por certo, temos unha tasa de paro que, bueno, mirei antes de vir aquí, que está no 4,82%, o sea, por debaixo do 5% estamos no que chaman o paro estructural, non? Bueno, pois, hai partidas que non están incluídas, que se incorporarán, como pasa en outros capítulos do orzamento, a medida que tanto a Xunta como a Diputación nos vayan concedendo tanto, bueno, esas axudas do PROL, etc., bueno, pois iremos incorporando
o orzamento, por ese orzamento tamén se irá incrementando e ao final, eu digo, como chegaremos en torno aos 7 millóns de euros, non? E no outro capítulo dos gastos, bueno, tamén hai unha necesidade que básica que temos que seguir reparando nas nosas pistas municipais, por tanto, tamén hai unha previsión de ingreso de gastos e inversións en vías públicas que igualmente esperemos que ao final sean incluso máis cartos dos que aparecen aí. Non é que esperemos, estou convencido que ao final do ano, pois, cando vexamos a execución do orzamento 2026, o que se invirte en pistas e reparación de pistas será incluso máis do que xa ben establecido nos orzamentos. Xa no capítulo de inversións, bueno, vamos a falar tamén daquelas cosas que bueno, pois nos gustaría que foran de outra maneira. É certo, está previsto solo 650.000 euros, 651.932 euros, e así o reconocemos, é só un 10,5% do orzamento. Este é un porcentaje que deberá ser máis alto. Tanto é así que aspiramos ao longo do ano a que ese porcentaxe este en torno ao 15% e que o porcentaxe de inversión, o capítulo de inversión crezca hasta cerca de 1 millón de euros, non? Pero tamén o facemos con este capítulo, o sea, con esta conciencia de prudencia. Preferimos, ora, establecer unha cifra real e traballar ao longo do ano para que esta cifra de 650.000 euros pois este en torno ao millón de euros e, como digo, este en torno ao 15%, que sigue sendo unha cifra que nos gustaría que fora máis alta. Nisto temos que reconocer. Está claro que temos moitos gastos e que, de alguma maneira, teremos que intentar crecer as inversións nos seguintes anos, non? Estamos falando de inversións canalizadas a través do Concello. Isto vai, obviamente, hai outro tipo de inversións que peleamos por elas, que son xa inversións que redundan directamente no Concello de Vedra, porque son feitas ben pola Xunta, ben pola Diputación ou ben por outras entidades que non computan no orzamento, pero que sí se benefician os veciños, non? Como digo, en calquer caso, non é unha quimera que estou dicindo, porque curiosamente pedín as cifras do ano pasado, ou sea, do ano pasado non, deste ano en curso, non? E tiñamos orzamentados en inversións 576.000 euros e a día de hoxe executados están en torno aos 850.000 euros, co cal vemos que hai un incremento considerable da cifra de inversión ao final de ano. Aí aquí só facer referencia a un dos capítulos de inversión, ainda que o falamos outro día na Xunta de Voceiros, que é o que fai referencia ao Centro de Saúde. O Centro de Saúde, aclarar, porque o ano pasado aparecía unha cifra de 100.000 euros, este ano aparece 80, e oiga, é que non se vai facer ou vai ser menos, non. Explicámoslo aquí. Como saben, foi en outubro onde o proxecto definitivo da reforma do Centro de Saúde, pois, en vez de costar 540.000 euros, vai a 601.000 euros. O convenio que a Consellería establecía, bueno, a ese ano, cosa que, evidentemente, era absolutamente imposible. Isto pasa en todos os concellos, en todas as administracións e en todos os ámbitos, non? Hai que facer, xa está negociada, xa está en trámite, unha adenda ao convenio que a Consellería, onde se traslade as inversións para este ano 2026 e, a vez, se incremente o coste da axuda, porque se antes a obra costaba 540.000 e agora costa 600, bueno, pois, iso tamén ten que quedar reflexado na adenda. En principio, o visto bo da Consellería están xa tramitando esa adenda, esperemos que aproben o máis pronto posible, pero tamén é certo que previamente, desde a Consellería nos trasladan, dicen, mira, é preferible trasladar a adenda para inversión 2026-27, de tal maneira, oye, que se fai toda a inversión no 2027 fantástico, no 2016 fantástico, pero entre que se adjudica a obra, se ejecuta a obra, retrasos da obra, etc., podemos atoparnos con que chegues a novembro e diciembre e ainda non termines a obra hasta xaneiro ou febreiro. Entón, teríamos que volver outra vez a outra adenda, etc. Bueno, pois, dese o capítulo ou adenda negociada para orzamentos 26-27. Por eso aparece non os 120.000 euros que temos que poñer o Concello en relación a esa obra. Aparecen 80.000, que é o capítulo máis importante da obra.
prevendo, vamos intentalo, que iso acabe antes de final de ano e facer a modificación correspondente para terminar a obra neste ano 2026 e pagar todo no 2026. Pero se non for así, acabar en xaneiro, pois queda previsto xa desta maneira. Pois esa explicación non é que sea menos obra ou se vai facer menos obra ou tenhas que poñer menos. Simplemente que se prevé que poñamos 80.000 euros neste ano e 40.000, no 26 e 40.000 no 27. Ainda que o objetivo é intentar xa poñer 120.000 no ano 26. Bueno, como sempre, solicitamos o apoio do resto de grupos a este orzamento e nada máis. Bueno, pois, como sempre, outro ano máis aquí no mesmo. Votaremos que non. Pero xa, posto xa que falaba do centro de saúde, hai varios motivos polos que non votaremos a favor, pero co tema do centro de saúde é especialmente irritante. Eu teño aquí anotadas unhas cuantas cousas, é dicir, é o cuarto ano que nos fan a mesma xogada, é o cuarto ano que fan o mesmo, seguido igual, exactamente igual. O ano pasado, que tiñamos un convenio vixente, dixémoslle que remataríamos o ano sen iniciar as obras. Vostede nos dixera, créeme, bueno, esas cuestiones de fe e esas cuestiones raras que dice de vez en cando. Básicamente porque non se recollía na partida do orzamento autonómico e, sen embargo, exactamente igual que este ano, recóllense partidas moi similares de outros concellos e de outros centros de saúde, pero resulta que este ano non aparece en ningunha partida do orzamento autonómico. O ano pasado, polo menos, aparecía nomeado Vedra. Este ano non aparece nin nomeado. Este ano, ademais, temos 20.000 euros menos orzamentados. Tampouco que vale, porque chegará ao final de ano, da igual. É dicir, que estes orzamentos despois o cambian como lles apetece. Vostedes teñen que recoller, teóricamente, o 20% do orzamento total, neste caso 600.000, 120.000 euros, tal como recolle o convenio que caducou onte. Ainda non temos novo convenio, non temos convenio de adenda, non temos prácticamente nada. A parte desto, en ningún sitio do orzamento municipal aparece a realización do proxecto, a contratación de facultades das direcciones facultativas e de execución, seguimento de calidade e seguridade, contratación de coordinación de obras, instalación de espacios alternativos para a xestión da saúde durante o período de obras, é dicir, é todo un pouco extraño. Ahora, eu voulle dicir unha cousa, non dubido que non rematen as obras ou que non inicien as obras canto tanto. Sería un insulto xa insuperable, é dicir, porque un día alguén se vai enfadar moito con vostedes como non arranquen de unha puñetera vez as obras. Levan vostedes prácticamente 10 anos de engaños. 10 anos. Primeiro nos engañaron dicindo que non era propiedade municipal. Cando conseguimos decirlle aos veciños e explicarlle aos veciños que era propiedade municipal, 4 anos engañándonos co tema de que o van a rehabilitar. Acaben dunha vez. Acaben dunha vez. É dicir, non veñan outra vez un orzamento falando do centro de saúde. Estamos fartos. Fartos. E fagan unha vez. Deixe de mentir. Está mal mentir. Partida de extinción de incendios. Claro, e nós, de incautos, fai unos meses falándolle con toda a boa fe de todos os erros que teñen vostedes no plan de xestión de incendios, hombre, non poderían ter feito algo durante o verano, arreglar os accesos, falar coa xente e tal. É dicir, claro, como van facer algo se teñen 0 euros dedicados a isto? E que máis non se pode, claro. Bueno, sobre o que levan facendo 14 anos. Bueno, pois levan arrastrando o Concello a unha decadencia permanente. Seguimos, obviamente, con este 1.600.000 euros de débeda viva, dos cuales 217.000 únicamente son de termos que podríamos decir achacables a outros xestores, en fin, que é o tema bancario. 1,5 millón se deben basicamente a vostede, as vosas creatividades coa Deputación. É dicir, a débeda viva municipal é obra súa exclusivamente, non lle pertence a ninguén, porque o resto é o normal dun concello. Bueno, podríamos estar así toda a tarde. Vou comentar o mesmo que me comentaba algún técnico municipal e que algunha vez teño escoitado a vos. É dicir, o Concello está nunha situación tal que o marxen para a creatividade é nula.
Eso escoitámoslo vostede e eu. Iso quer dicir que o marxe para a política é nula neste Concello. A conclusión que o comentábamos outro día na taberna, alguén decía, es que da igual todo a vostede que a cabra da lixón. O resultado vai a ser o mesmo. O resultado municipal para estes orzamentos vai a ser o mesmo, faga o que faga. Pois nada, nós non apoiamos isto, por suposto. Nós tampouco non estamos de acordo con estes orzamentos. Consideramos que os veciños de Berga precisan outra resposta para as súas necesidades. O tema do abastecemento segue chegando moi lentamente a todas as parroquias. Hai algunhas delas que ainda non gozan deste servicio tan esencial e necesario. E o tema do centro de saúde, agardamos que despois de 3 anos o no cuarto sea o definitivo. Porque despois de 3 anos con cambios de orzamento no mes de novembro, esperemos que agora, no 2026, sea o real. Seguimos agardando por un centro de día, que xa non é necesario, é prioritario, polo cal pensamos que os orzamentos do 2026 deberían incluir máis melloras para os veciños de Berga. Ben, moi brevemente. En relación, creo que no Centro de Saúde xa todos puxamos as nosas posturas, nos, evidentemente, nos somos os primeiros que nos gustaría que isto estuera feito esa hora, pero, bueno, non é unha reforma da cometer sinxela e eu, sí que, estou absolutamente convencido de que, por fin, se vai a cometer e vamos a disfrutar desta reforma xa a largo do ano 2026. E esperemos que o que pretendemos que esta reforma estea acabada dentro do ano 2026. En canto ao comentario da partida de extinción de incendios, non é aquí cando, en relación ao tema da extinción de incendios, limpezas, etc., están determinadas noutros capítulos, porque efectivamente hai unha serie de actuacións, como digo, entre elas as de limpiezas en camiños, etc., vinculadas directamente á prevención e extinción de incendios, pero que están vinculadas a outros capítulos. E no que decía da débeda, o BNG, sempre é a eterna discusión que temos vostede e eu. Se vostede lee esa débeda de 1.589.000 euros que aparece, 400.000 euros é a póliza de crédito. É a póliza que se utiliza por temas de liquidez, como funcionan en moitísimos concellos e como funcionan moitísimas empresas que teñen unha póliza, para nos momentos de falta de liquidez poder facer os pagos mentre non veñen os ingresos correspondientes. Logo, efectivamente, hai 218.000, case 220.000, que é unha deuda bancaria, que está amortizando e que nos 22 anos se terminará de liquidar. E os outros 970.000, ese, case 1 millón de euros, son os famosos pais da Diputación, que, como sabe, non só o Concello de Vedra, senón na inmensa maioría dos concellos da provincia da Coruña, primeiro, non afectan nin a maniobra do orzamento, nin a maniobra do Concello, nin afecta a liquidez do Concello, porque, como sabe, había un acordo político de todos os grupos políticos para que os concellos non tuveran que devolver eses préstamos. Como tiveron que buscar a maneira xurídica de facelo, a maneira que o fan é, mandan uns cartos que xa non van directamente, senón que os van deducindo do que cada concello debe en relación aos pais. E que se devolve exactamente os cartos que mandan. Se che mandan 50-50, 30-30, 20-20, 90-90 ou 100-100. E que non se detraen dos fondos que normalmente nos manda a Diputación. De feito, a Diputación, e todo hai que dicirlo, cada ano manda realmente máis fondos, independentemente desto do PAI. E é unha fórmula, e dime, oiga, e os concellos que hai algúns que efectivamente non acudiron a eses préstamos, algúns hai, e eles salen perjudicados, non? Danlle tamén na súa proporción e, efectivamente, eles eses cartos poden destinarlos para
gasto, para facer inversións, etc. Por tanto, é unha deuda que non realmente computa teóricamente, pero que non afecta realmente. Afecta realmente a que podes ter na póliza de crédito se non a cubres ou a que tes no banco, de acordo? E iso é algo que xa temos falado en máis dunha ocasión. E en relación a unha cuestión que me endexaba o PSOE, en relación ao abastecemento, a idea, e non está reflejado aí, ou non está reflejado na extensión toda que nos gustaría, a idea é seguir continuar que as inversións de abastecemento tamén este ano 2026. Sabemos que é un servicio básico que vamos a intentar, na medida do posible, pois estendelo o máximo que poidamos. E no centro de día, pois, estáse falando e negociando, como xa xamos no anterior pleno, a firma dun convenio, tamén bianual, probablemente, que a Xunta de Galicia para realizar o centro de día. Esperemos poder lograr firmalo. Que é aburridísimo xa este tema. Ten razón. Pois pasamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Pois aprobase con 8 votos a favor do PP e 5 votos en contra, 3 do BNG e 2 do PSE e a PSOE. Pasamos ao quinto punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Realmente, só hai unha pregunta que se divide en dous, vamos a dividir a resposta en dous, feita por FOU, do BNG. Unha en relación, se lle parece normal, en relación ao CPI de Vedra. A situación na que está este ciclo infantil do CPI de Vedra e se non se pode facer nada máis, dende o BNG exixen, se demora que o Concello de Vedra solicite e consiga que se asigne o CPI de Vedra un mestre ou mestra con especializado de pedagogía terapéutica e de educación especial, ademais dos desdobres que correspondan. E depois falabas tamén, como unha segunda pregunta, dentro destes problemas no CPI, existen problemas como en BUS, consecuencia da política instalada pola Consellería correspondente, solicita que poña solución a este problema, presenta unha lista de incidencias de autobuses dende 8 de setembro ao 20 de novembro. Pois, primeiro Manolo che responde ao tema do mestrado e despois o do transporte respondo eu. Bueno, nesta pregunta que se dirixe do alcalde a min, e para dar resposta ao que expón na súa intervención deste punto quinto do pleno pasado, no que vostede alude a un flagrante incumprimento da legislación vixente por parte da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, cómpreme indicarlle o seguinte. Primeiro, se vostede coñece un flagrante incumprimento da legislación, o sea, o que se entende como a comisión dun delito, o que considera é que vostede debe denuncialo á administración, sea que sea, está obrigada a cumplir a lei. Goberne quen goberne. Se realmente considera que é un delito, eu creo que debe denunciar. A Consellería, sin embargo, nos consultamos e infórmanos de que o centro conta con recursos necesarios para atender a todo o alumnado do centro e que non hai incumprimento fragante, como di vostede. Ainda así, nós, o Grupo de Goberno, apoiamos todas as demandas de máis recursos de persoal docente para o centro, porque entendemos que isto é positivo para toda a comunidade educativa de Vedra. Desde o Grupo de Goberno, desde este concellal e membro do Consello Escolar, representante no Consello Escolar polo Concello, e especialmente da Alcaldía, fixéronse xestións para aumentar o número de profesorado e así lle consta o centro e a AMPA. Nos apoiamos e o alcalde se interesou en repetidas ocasións entre distintos
elementos da administración para que eso se producira. Segundo, non é competencia deste concelleiro nin do representante do Consello Escolar por parte do Concello, nin do propio alcalde a asignación de persoal ao centro, como vostede xa debería saber. Pero como para este grupo de goberno a educación dos nosos nenos e das nosas nenas, dos nosos mozos e das nosas mozas é unha prioridade, procuramos sempre manter unha colaboración estreita cos nosos centros educativos, con todos, atendendo sempre as súas demandas, o máis pronto e o mellor posible, e apoiando as súas reclamacións ante calquera outra administración. E así o fixemos e o seguiremos a facer. A Xefatura Territorial, o Servicio de Inspección, a Consellería de Educación, etc. Pero, ademais, non só para o CPI de Vedra, senón tamén para o CEIP de Ortigueira e o CRA Xosé Neira Vilas, o CRA Vedra Boqueixón. E terceiro, xa que vostede entra nesta dinámica, agradeceríalle que fale co seu diputado en Madrid, o señor Néstor Rego, socio que mantén o goberno para que asignen máis recursos para a educación e xa de paso que modifiquen a lei de educación para que eso que vostede fala como un incumprimento xa non haxa tal, nin risco, porque este garantido por lei, mellorando as ratios. Tamén, de paso, que presenten xa o Estatuto da Función Docente, que xa van 2 legislaturas desde o compromiso, e nada. É así unha chea de cousas que aquí reclaman e en Madrid non achantan e non avanzamos. E mire unha cousa, porque por onde algúns dos recursos dos que vostede fala na intervención veñen a través, non sei se o sabe, dos planes de cooperación territorial do Estado coas comunidades autónomas. É unha asignación. Porque a atención á diversidade, a inclusión educativa, a equidade, a reducción do abandono temperá, etc., son elementos que forman parte da Axenda 2030. Son obxectivos do desenvolvemento sostible. E o Estado español, ten asignado un compromiso dese cumprimento, ademais de moitos outros tratados que tamén afectan, internacionais que afectan a discapacidade e a inclusión. Por iso que o que fala e o Estado ten a obligación de contribuir. Entón, así que eu creo que por coherencia pídolle que exixe no Congreso máis recursos, que nós, este seguro que, cando se vea, yo agradeceremos. En relación ao tema de transporte, comentarlle que vostede fai esa reclamación, e trouxe esa reclamación aquí ao pleno do 26 de novembro de 2025. Entón, como sempre, chega tarde, porque, desde que se iniciou o curso escolar, tivemos contacto permanente tanto coa dirección do CPI como coa presidencia da AMPA, do CPI. E éramos conscientes de todas e cada unha das incidencias, e todas e cada unha das incidencias foron tamén, obviamente, reclamadas non só pola AMPA, non só pola dirección do CPI, senón tamén polo Concello de Vedra, e reclamadas a súa subsanación polo Concello a Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia. E, por tanto, ademais, a parte de mails, chamadas, etc., que xa é o habitual, tivemos 3 reunións presenciais. Fíxese, a primeira xa o 2 de outubro. Usted fai a reclamación o 26 de novembro, nós o 2 de outubro xa nos reunimos ca Dirección Xeral de Mobilidade en Coruña, na Xefatura Territorial, e cos técnicos correspondientes e cos responsables políticos correspondientes para resolver estas circunstancias. Posteriormente, o 14 de novembro, tamén, en Coruña, outra xuntanza. E, por último, curiosamente, o día seguinte do pleno, pola mañá, ás 10 da mañá, non sei se ás 10 ou 11 da mañá, tiña unha xuntanza, realmente, corresponsable territorial de Monbús
en relación a todas estas incidencias, ¿no? Por tanto, obviamente, o noso compromiso é total para que isto se resolva o máis pronto posible. E, como digo, tuvemos contacto e seguimos tendo contacto permanente tanto ca dirección do CPI como ca CAMPA. Nesa reunión con Monbus, o 27 de novembro, tamén o responsable de Monbus comprometeuse a resolverlas o máis urgente posible, non? E nós tamén dixemos que íbamos a estar encima reclamando cada unha das incidencias que se seguiran producindo. Tal é así que tamén nese contacto permanente a dirección do CPI e eu volvemos a falar para que me mandara, bueno, desde a última reunión hasta que se iniciaron as vacacións escolares, as últimas incidencias que houbera. Por desgracia, sigue habendo algunha incidencia. Pero tamén hai que dicilo que parte da problemática que viña vendo tamén xa foi resolta. Como digo, nós vamos a seguir estando encima hasta que se resolvan todas e cada unha das incidencias. E agora pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Bueno, rapidamente sobre isto, unha resposta rápida. Eu que quere que lle diga a Néstor Rego, que vostede non se entera de como funciona o Estado autonómico. Chamo a Néstor e digo, mira, temos aquí un concelleiro que non sabe como funciona o Estado autonómico e non sabe que é a responsabilidade da consellería de poñer... Pero de verdade quere que me vaya xunto a Néstor Rego a decir o que me acaba de decir? Entérese, hombre, será posible. Hai veces que, de verdade, hai certos discursos que non soporto. Estamos en unha autonomía histórica, hombre. A competencia é nosa, é do seu presidente, do goberno amigo. E xa para rematar, miren, vostedes fan de todo, falan, primeiro, Carlos, que faz falando con Monbus, pero todavía non te enteraxes que ti non pintas nada falando con Monbus, que é cuestión da consellería, pero non xo dixeron todo o mundo xa. Fala con Monbus o que queiras, que non é, para ti non é un interlocutor válido. A ti non te rinde contas Monbus. Que faz ti falando con Monbus? Fala coa consellería, co goberno amigo. O único que tendes é un problema. Vos non tendes ninguna capacidade de resolución co goberno amigo. Nada. E este é o conto de sempre. E vos seguir igual, seguides. Da igual. Mira. Teño aquí un par de preguntas xa falando das reunións que tivechedes. Que demandas relacionadas co transporte público no noso Concello foron trasladadas na xuntaza da Comisión de Seguimento da Área de Transporte Metropolitana de Santiago de Compostela e que respostas deu a Dirección Xeral de Mobilidade non Monbus ante as demandas que se trasladaron sobre o transporte no noso Concello? Vale. Esta é a primeira das preguntas. A segunda das preguntas. Outro día, mirando temas sobre a FEMP, aparece vostede nun foro no que solicitaba a participación directa na xestión de fondos Next Generation indica vostede habilmente as dificultades que temos para cumprir certos requisitos destes fondos, non? Bueno, a pregunta é, refírese vostede á participación de asesores do GDR que despois levan contratos de casi medio millón de euros? Era eso ao que vostede se refería coa dificultade na xestión? Terminei. Sí, bueno. Eu quería solicitar que se nos mande, por favor, non ter que vir a velo ao Concello, senón que se nos mande incluso polo portal de cargos electos, se poidese, o convenio do Centro de Saúde que rematou onte. E tamén queremos a revisión do proxecto de obra do Centro de Saúde. Nos queríamos saber as prazas vacantes que hai a día de hoxe na escola infantil. Moi ben, pois, boas noites e feliz ano a todos.